Bueno, despois do que acabo de escoitar, teño que decir, en primeiro lugar, que me acaban de facer un inmenso spoiler. Certamente, eu intentaba, e intento, e intentarei, que coa miña breve introducción a esta mesa, pois quede bastante reflectida a idea que quero transmitir no título da mesma, que é esa necesidade, ese proceso de retorno ás orixes no que estamos inmersos. Eu quero agradecer tamén a Asomega, en primeiro lugar, a súa existencia, os seus 25 anos de vida, en segundo lugar, que teña decidido organizar este primeiro encontro mundial e, a terceiro lugar, por suposto, a amable invitación que me teñen cursado. Eu son da Estrada, provincia de Pontevedra, interior de Pontevedra, pero levo un tempo en Ourense. E eu creo que Ourense representa mellor que nada probablemente a esencia da galeguidade, en distintos ámbitos. Permítanme que faga un breve repaso, porque eu creo que ourensanos somos todos. Ourense é a provincia termal, así se define, é lóxico que así sexa pola cantidade de manantiais que nela se atopan, algúns deles, pois, casi podríamos tipificar de exóticos en outra época, hoxe xa non, afortunadamente, pero tamén temos outro tipo de manantiais. É certamente a única provincia que non dispón de costa, e iso pois, tamén condiciona. Temos magníficas paisaxes, magníficos parques naturais, como o da Serra da Enciña da Lastra, un paraíso mediterráneo no centro de Galicia. Dispoñemos da maravillosa Ribeira Sacra, que agardo que en moi breve prazo sexa Patrimonio Mundial da UNESCO. E temos un patrimonio, unha riqueza arquitectónica, artística e cultural sen par. Os mosteiros da Ribeira Sacra, entre os cales destaco o de San Pedro de Rocas, a igrexa visigótica de Bande, unha das igrexas máis antigas de España, ou esa xoia, esa pequeniña xoia mozárabe da igrexa de San Miguel en Celanova. Ou xa máis recentemente, pois, esta maravillosa igrexa da Veracruz no Carballiño, obra de Antonio Palacios. E temos o Pórtico do Paraíso. Nestes momentos que temos a escasos metros de aquí o maravilloso Pórtico da Gloria, pois hai que poñer en valor tamén o Pórtico do Paraíso, que é unha xoia pouco coñecida e que está tamén nun perfecto estado de conservación e de visita. Recoméndolle. Temos riqueza patrimonial, riqueza urbanística, povos maravillosamente conservados, como Vilanova dos Infantes, como Allariz. E Ourense é festa e tradición. O entroido ourensán debera ser tamén patrimonio da humanidade, desde logo é patrimonio de todos os galegos e galegas. O triángulo máxico de Laza, Verín e Xinzo é, na época do entroido, pois unha visita obrigada. Tamén temos outro tipo de festas, como a Festa da Historia no maravilloso pobo de Ribadavia, ou gastronomía, que sería Galicia sin a súa gastronomía, que sería Ourense sin a gastronomía, o Carballiño, a tapa máis grande de polvo do mundo, as castañas, os magostos. E, como non, dedicado especialmente ao presidente de Asomega, non quería deixar as terras de Tribes en mencionar, pois a ponte romana de Tribes, e a Vica. Os de Castro Caldelas din que a súa é mellor, pero, bueno, vamos a quedarnos con que a de Tribes prevalece neste caso. E chegamos a Ourense. A visión cenital de Ourense é unha visión marcada polas pontes. E as pontes, xa dende a época dos romanos, eran estructuras destinadas a vincular, a vencellar, a unir. E en Ourense hai pontes absolutamente vanguardistas, como a Ponte do Milenio, pero conservamos as nosas pontes históricas, como a Ponte Romana, que luce en perfecto estado de conservación nestos momentos. Nesta introdución soft a esta mañán que pretendo facer, pois permitirán que me enganche ao asunto das pontes e que intente facer un paralelismo entre o que é a medicina actual máis vencellada ás pontes tecnoloxizadas e a medicina tradicional, as orixes da medicina máis vencellada á arquitectura clásica romana da ponte de Ourense. Dous milenios de vida a contempla.
Estamos na época, como decía o profesor Gegúndez, do homo technologicus. Un profesional, en este caso, falando da medicina, concretando na medicina, pois que está, ten a súa disposición para o diagnóstico e para o tratamento un enorme volumen de recursos tecnolóxicos. E o precio da evolución e, por suposto, como ben decía tamén o profesor Gegúndez, nunca tivemos a nosa disposición tal arsenal diagnóstico terapéutico. É nese momento onde parece eclosionar unha conciencia de que a tecnoloxía forma parte da nosa práctica, pero hai outros aspectos relevantes. Entre eles, loitar contra ese aspecto que é a deshumanización. Por tanto, vame permitir que de maneira moi sinxela, que non simple, faga un pequeno recorrido sobre o que para min é a humanización. E vou intentar dar resposta breve a estas preguntas. Que, por que, para que e como? Seguramente todos vostedes teñan asistido, teñan coñecido a existencia de actividades formativas relacionadas ca humanización, incluso teñan leído a inmensa cantidad de bibliografía que se está xenerando a este respecto. Hai fundacións que se dedican a promover a humanización da asistencia sanitaria, hai grupos específicos vinculados a determinadas áreas asistenciales, como é o proxecto UCI, de humanización dos cuidados intensivos, e hai incluso estrategias de comunidades autónomas ou de servizos de saúde destinados a humanizar os servizos sanitarios. Hai incluso organizacións sanitarias, como neste caso a Área Sanitaria de Vigo, que publicou unha memoria de humanización baixo o lema "Tratamos enfermidades, coidamos persoas". Creo que dificilmente podemos atopar algo máis acaído. A pregunta é se estamos só ante unha moda. É certo que na asistencia sanitaria temos asistido ao xurdimento de determinados vocábulos, de determinados termos que se teñen totemizado. Quen de aquí non ten escoitado en repetidas ocasións hasta o desgaste termos como xestión clínica, como cronicidade, como medicina baseada na evidencia? Son termos que, chegaron e que seguramente non todos tiveron o mesmo éxito á hora de consolidarse. Eu creo que a humanización, desde logo, veu para quedarse, non é só unha moda. Na humanización concéntranse determinados elementos, todos eles relevantes, que teñen relación co trato humano das persoas ás que atendemos. A sensibilidade, a comunicación, o compromiso, a amabilidade, a confianza, a intimidade, etc., etc., etc. Pero, sen dúbida, desde o meu punto de vista, o elemento máis importante que temos a este respecto é a actitude dos profesionais, dos médicos neste caso, á hora de afrontar esa relación con aquelas persoas máis vulnerables, con aquelas persoas que sofren. Por que agora? Por que agora? Pois xa o avancei. Eu creo que estamos nun momento onde ese enorme caudal tecnolóxico que nos inunda e que nos mellora a nosa práctica e os nosos resultados, pois fai que reflexionemos e que cheguemos á conclusión de que en moitos casos os nosos pacientes non só valoran esas exploracións, eses tratamentos, esa tecnoloxía que poñemos á súa disposición, senón que, sobre todo e fundamentalmente, valoran outros aspectos que teñen moitísimo máis, entroncan moito máis cos aspectos humanísticos da profesión. Eu creo que, seguramente a grandes rasgos e de maneira simplista, eu creo que esta é a gran razón pola que un grupo importante de persoas reflexionan e volven ás orixes mesmas, onde a tecnoloxía non existía e tiña que ser sustituída por amplas doses de audacia e por un comportamento claramente centrado na persoa. E como se humaniza a sanidade? E vou rematando. Pois eu voume permitir facer unha breve taxonomía de cales serían, desde o meu punto de vista, os elementos fundamentales para humanizar a asistencia sanitaria. Desde logo, o eixo central ten que ser, como non pode ser de outro xeito, a práctica asistencial. Pero logo hai outros 4 elementos que son relevantes á hora de humanizar a asistencia ou a práctica médica. En primeiro lugar, considerar os profesionais auténticos axentes de humanización. En segundo lugar, traballar sobre os espazos, a accesibilidade e a confortabilidade das instalacións que poñemos á súa disposición. En terceiro lugar, facer fincapé na información e na comunicación. E, en cuarto lugar, implicar
e requerir e demandar a participación cidadá. Vamos a dar un brevísimo repaso a cada un destes aspectos. Desde logo, na práctica asistencial, eu creo que poderíamos falar de un puzzle con 8 pezas que serían as áreas asistenciales nas que creo que temos que facer maior fincapé. Desde logo, o parto e as primeiras etapas da vida serían uns deles, a atención pediátrica, a urxente, a atención á saúde mental, sempre unha das grandes olvidadas da asistencia sanitaria, os cuidados intensivos, a atención oncolóxica, a atención ás persoas maiores e os cuidados ao final da vida. O 60% das persoas que fallecen en España nestes momentos o fan nun entorno hospitalario. Esta é a cifra. Eu non sei se isto é o que queremos como sociedade. Pois ben, isto sería, desde o meu punto de vista, repito, as áreas asistenciales nas que cumpriría aplicar con maior enerxía prácticas humanizadoras. E temos algúns exemplos, as áreas de parto contemporáneas, os bancos de leite que nos permiten na área asistencial mellorar a un destinatario moi vulnerable como é o neno prematuro, a terapia con cans, por exemplo, a hospitalización a domicilio, un elemento que aos pacientes valoran enormemente e a sociedade tamén, ou a promoción de testamentos vitais. Estos serían exemplos do que poderíamos considerar prácticas humanizadoras na área asistencial. Os profesionais debemos ser, por convicción, axentes de humanización. E para isto o elemento esencial e único é a formación. E a formación ten toda unha serie de aspectos que acompañan e que van dende a sensibilización en distintas etapas ata chegar ao compromiso coa humanización da propia asistencia, do propio traballo. Espazos de accesibilidade e confortabilidade. Pois isto quizás sexa a área na que nos solemos centrar máis, desde logo desde as xerencias sanitarias é a área máis sinxela, porque simplemente require a adaptación dos espazos. Desde logo, a política de portas abertas nos centros sanitarios é un elemento esencial. Hai un elemento moi importante que pasa pola individualización da asistencia, dos espazos asistenciais, ou a aplicación de tecnoloxías técnicas, elementos que permitan garantir a intimidade dos pacientes, espazos asistenciais adaptados aos requerimentos desta época, espacios asistenciais dedicados a aspectos lúdicos, porque non, especialmente nas áreas pediátricas, ou habilitar espacios de aparcamento, por exemplo, para mulleres embarazadas ou para familias. A información e a comunicación. Cando a un paciente se lle pregunta que é o máis importante para el na asistencia sanitaria, en xeral responde 3 cousas. En primeiro lugar, a amabilidade, en segundo lugar, a rapidez e en terceiro lugar, a información. A calidade, cando menos no noso país, en xeral a dan por suposta, teñen unha enorme confianza en nós e velan, sobre todo, solicitan, requiren, demandan especialmente amabilidade, accesibilidade, rapidez e información. A información é un elemento relevante, moi relevante, á hora de promover estrategias de humanización. Aspectos como as guías de acollida, como a anonimización das consultas externas, como a solicitude de enquisas de satisfacción, saber ter analizada claramente a calidade percibida polos cidadáns dos servizos que dispensamos, ou a utilización de plataformas de comunicación utilizando as novas tecnoloxías, como poida ser e-saúde, do que non teño tempo de falar porque daría para rato, ou a adopción, desde logo, de novas formas de comunicación para un usuario distinto hoxe, pero que será o usuario que teremos no futuro, acostumbrado a utilizar este tipo de ferramentas. E, por último, a implicación e a participación cidadá. Temos un modelo de gobernanza do sistema cuestionable, e creo que debemos de dar pasos para intentar modificalo e facer que os auténticos poseedores do sistema sanitario teñan un papel máis importante no seu modelo de gobernanza, como decía. Temos distintas formas de facelo, desde logo a implicación das asociacións de pacientes é un elemento esencial, e en Galicia temos dado un paso moi relevante, que é a constitución de consellos asesores de pacientes en todas as áreas sanitarias despois de telo feito a nivel central,
Galicia dispón desde o ano 2011 de un Consello Asesor de Pacientes no que participan todas aquelas asociacións de pacientes que o desexen de maneira centralizada. E remato. En Galicia, en calquera punto de Galicia, sabemos moito de camiños. Bueno, pois en isto, como en todo, hai que sempre dar un primeiro paso. O primeiro paso pode ser sobre terreo mullido, como poden ser nas costas, pero a veces hai que ter a capacidade suficiente para despregar os propios camiños. En eso, nunha terra emprendedora como esta, pois é un elemento por todos coñecido. Lembren o que xa dixen e que quero incidir, que desde logo o máis importante en calquera proceso, en calquera estrategia de humanización é sempre a actitude dos profesionais. Non teñan ningunha dúbida. É a nosa actitude a que marca este aspecto sen lugar a ningún tipo de dúbidas. Quero rematar con unha frase de Osler que pronunciou hai máis dun século e que sigue plenamente vixente hoxe en día. O bo médico trata a enfermidade, o gran médico trata ao paciente que ten a enfermidade. E se me permiten, sendo eu un xestor, vanme permitir que faga unha adaptación desta frase, sin ter ningún tipo de interés en apropiarme dela intelectualmente, pero sí de utilizala, que as boas organizacións sanitarias tratan a enfermidades. As organizacións excelentes coidan das persoas. Moitas grazas.